Chega o momento máis agardado do outono galego. Hoxe atopámonos no concello onde se celebra a raíña por excelencia de todas as feiras europeas, xa que se desenvolve dende hai 869 anos. Hoxe visitamos Mondoñedo. Do 16 ao 20 de outubro, Mondoñedo volverase a vestir de festa para celebrar a San Lucas, unha festa declarada de interese turístico de Galicia e que contará con máis de 50 actividades entre concertos, competicións, mostras e lecer para os máis pequenos. Que significa San Lucas para Mondoñedo? A Mondoñedo San Lucas en todo e por mindoneses moito máis. Vai inscrito no propio ADN, empezamos xa ahora mesmo, estamos en ele, xa pensamos no ano que ven. É un disfrute total e absoluto. E que eventos ou actividades destacarías deste ano? Home, este ano, aparte de todo o que ha baixado o cabalo, que foi espectacular, en canto a sentimiento, en canto a cariño, foi o día de onte, a homenaxe a Xosébitos. O momento máis emotivo para os asistentes é o día no que os cabalos chegan e fan o paso pola Praza da Catedral. Este complementase con concursos de cabalos, exposicións ou exhibicións ecuestres, sen esquecer a gastronomía local, na que destaca sen dúbida a tarta de Mondoñedo, un doce tradicional moi ligado á identidade da vila. Noa, que premio che deron? Graza árabe. E como se chama o cabaliño? Alcape. Cantos anos ten o cabalo? 8. E montache algunha vendel? Sí. Como foi evolucionando a festa ao longo destes anos? Bueno, a festa foi adaptando un pouco ás circunstancias e a como foi cambiando un pouco a vida. Que son os animais, síguense mantendo a tendencia de os mesmos números animais que están participando na feira ano tras ano. Se tiveras que describir a San Lucas cunha palabra, cal sería? Sobre todo tradición. Cabalos. Tradición. Tradición. Espectáculo. Alegría. Tradición. Festa. Festa. Pois xuntanza. Tradición. Arraigo. Cabalos. Pois os animais. Pasear polas rúas. Familia. Diversión. Autenticidade. Que era da familia. Impresionante. Cabalos. Impresionante. Impresionante tamén. O que ves aquí non o ves en moitos sitios por aí. A exaltación do gando equino e a tradición están nos orixes desta cita que, hoxe en día, vai moito máis aló ao contar cun programa amplísimo pensado para satisfacer todo tipo de público, en dependencia da súa idade.